A nosa convidada de hoxe é muller, moza e de noia e, ademais, estanqueira, mariscadora e fan de Bad Bunny. E, sobre todo, é unha estrela do TikTok. Ali explícanos como diferenciar unha ameixa babosa dunha xapónica ou dunha fina, fala do noso mar e tamén divulga a nosa cultura e as nosas tradicións. Hoxe, en Código Ana, Merce Silva, máis coñecida como Totakeki. Mariscadora, estanqueira, streamer en Twitch, eres unha estrela tamén do TikTok, a ver que non eres. Bueno, o que non son é complicado, é complicado. Pois veña, vamos a decir, como te definirías ti máis? Con que te identificas máis? Eu o primeiro que me identifico é con mariscadora, porque ao fin e ao cabo é do que traballo, do que vivo, por moito que este nas redes e que este neste mundo ora tan moderno, non? De TikTok, Twitch, Instagram, todos estes mundos, eu defínome como mariscadora. Realmente é o meu traballo e o que vivimos na miña casa, vivimos todos do marisqueo. E de onde sacas o tempo para tantas cousas? Eu ainda non o sei, é unha pregunta difícil de contestar, pero nos pouquiños tempos que teño entre, pues, por exemplo, non? Cando acabo de traballar nun sitio, teño que ir a outro, esa hora e media ou así é cando teño que facelo todo. Así non, pois queda a opción de facelo de noite. O sea, que tes unha gran capacidade de organización, non? A verdade que non, Non? A verdade que non. Non. Pero bueno, intento organizarme todo o mellor que poida dentro do desastre que son, porque vexo que teño unha constancia e todo eso, pero por detrás, se eu vos contara. Hai o que se ve nas túas redes é que hai unha evolución, non? Desde os teus inicios até hoxe, que pasaches, por exemplo, non? Pois desde o baile ao humor, agora estás aí como máis centrada en contarnos cousas sobre a nosa cultura, as nosas tradicións, que é o que podemos ver agora nas redes, ou que é o que máis te apetece a ti facer? Ahora mismo o que máis me apetece é poñer en valor o que é o traballo do marisqueo, como é unha vida dunha persoa normal e corriente, pero que ao mesmo tempo tamén se expón en redes, que é, por exemplo, o meu caso, eu traballo, eu fago vida de redes, non teño promocións, teño campañas, pero unha cousa non quita a outra, nin de que... Non, é como mostrar esa parte que poucas veces se ve no TikTok, non? Que é como xente xoven que só se dedica a redes ou que tamén hai un traballo detrás e que é completamente normal e válido, por supuesto, non? Que o marisqueo tamén ten esa parte negativa, non? Que a xente o ve como, se che di, non, hai que traballar na obra ou que máis dá, un traballo, sabes? Traballo normal e corriente. Un traballo moi digno. É moi digno, claro, efectivamente, esa era a palabra. Dar un pouco a conocer eso, a verdad. É verdad que empecé, como todo o mundo, na cuarentena, que si baile daqui, baile de lá, despois pasei ao humor, e cando empecé a facer esos sketches de chicos de Tinder, foi cando peguei aí o primer boom, que a xente lle gustou moito, seguino facendo, e despois veu o boom que todo o mundo sabe, o vídeo de San Xoán, que foi aquel vídeo que, saleu en todas partes, de feito... Télleme falado xente de Latinoamérica, que ese vídeo puxose nas noticias, tamén, en canales de televisión de lá. Unha cousa a min que me sorprende moitísimo é que tú tes seguidores de moitas partes do mundo, e en América Latina é que te sigue moitísima xente. E ti por que crees que hai esa conexión? Eu creo que a conexión tamén ven un pouco da inmigración que hubo de Galicia lá, porque a min chegaban moitos mensajes que me din tu acento, me recuerda a mi abuela, porque era de allí, esa inmigración que hubo. Ben dai esa conexión, non? É como que eu fago aí medio de intermediario entre un lado do charco e outro. É unha cousa moi bonita, a mí encanta cando recibo esos mensajes. Bueno, que ten que ser así tamén. Hai moita ilusión, claro. Sí. E cal é a diferencia entre Totakeki e Merce? A diferencia é que é unha liña moi fina, a verdad. Merce o que é unha persona, por exemplo, non quero dicir unha imagen que non dou, pero no TikTok é máis... É unha rede social moito máis dedicada a todos os públicos. Eu, na miña vida normal, son unha persoa normal e corriente que sale de festa, teño 23 anos casi, son unha persoa normal e corriente, me refiero. Que no TikTok a mí me vexas, máis modesto no sentido de que non digo palabrotas, nada desto, pero que eu sou unha persona como todos vos, Pero aí está claro que hai algo que conecta contigo, non? E que a xente ten interés polas cousas que tú fas, que tú dis. Quizáis que lle contes quen eres ti, non sei se é unha das claves. Eu intento ser o máis transparente que podo nas redes sociales, porque a min o tema este de dar unha imagen que non é, a min eso comigo non vai. Eu o que mostro son eu e non hai máis. Si nas redes sociales publico un vídeo como traballo, pois é como traballo e non... Eu o que non quero dar unha falsa imagen, sabes do que eu son?
Sí, hai o que a min tamén me chamou un pouco a atención é que hai xente que che pide que lle expliques cousas, non? Pois apañar castañas, facer os nós mariñeiros. Hai algo que tú dixeras, bueno, nunca me imaginaría que me puderan pedir isto, ou tamén que pensaches, bueno, en fin, nin tola vou a responder a esta petición. Sí, ou por exemplo, sin ir máis longe de as castañas, apañar castañas. Pero xe é unha cousa que levo facendo desde que teño 3 anos, me refiero. É unha cousa tan básica, non? Ou, por exemplo, enséñanos a receta de como se fai a empanada de millo de berberechos. Pero xe é unha cousa, muchacho, pero si, isto levo facendo toda a vida. É unha cousa que dices, bueno, pues, joder, que guai, non? Que bonito que che pidan que te expliques. E así me fai moita ilusión explicar cousas, a verdad. Pero hai algo raro que che pediran algunha vez que tú dixes. O máis raro foi o do castaño. Como se abre o castaño? Pues, cos pés, tío. Colles os pés, o abrise e ábrelo. Eso sería máis raro. E tío, que contas nas túas redes que algo que xa sabes, ou cosas que tú queres logo investigar un pouco máis e divulgar. Esa é unha boa pregunta, porque eu, como son tan transparente, e a mitad dos vídeos van sin guión e sin nada, o sea, a mí, sei, por exemplo, cando quixen explicar a historia do Samaín, non? Que aquí chamamos de Samaín e todo isto, cando expliquei eso, eu fixen o vídeo sin guión e sin nada, me refiero. Collen dixen, vou facer un vídeo sobre o Samaín. E din o que eu sei. Non, por exemplo, non que viño o Samaín de unha palabra de non sei onde era. Pois non sei o significado, non che podo dicir porque non o sei, sabes? E sigue para diante o vídeo porque é como a miña clave é explicar as cousas como che estou explicando a ti, sin andar en palabras clave, nin a miña científica non. A min dime unha persona normal e corriente que me estás explicando como un amigo, sabes? Por eso non ando con tecnicismos, nin nada, non. A min o de científico non... Un tema que tamén será o debate nas túas redes era o teu acento. Efectivamente, ajeado. Explicaches yo, non tamén. Sí. Ti que sintes cando alguén, pois de repente tamén che di, como, sei, che rico de ti ou che fai un comentario por cal é o teu acento? Pois eu tamén me río porque, bueno, que queres que che diga? Me refiero a min... Claro, é que a min o que máis me doi é que ese comentario que poñía tú non hablas bien el gallego, porque dices gallego Galicia. Muchacha, pero si ti eres de Galicia, que me estás contando, sabes? Joder, bueno, pues xa que estás, vouche explicar que en Galicia existen formas dialectales. Claro, a min, eu entendo que haxa xente que, pues, que fala o galego normativo, non? Ese gallego que todos sabemos das noticias, que é o máis escoitado, pero que realmente que tamén hai outras formas dialectales que son bonitísimas e que non se dan tampouco, non se escoitan. En redes sociales, ou polo menos, non escoito prácticamente. Bueno, nos medios públicos tamén houve debate sobre o uso da geada, dos seseos, sí que hai algún presentador que o fixo. Para debate, sí. E que tamén é unha forma de expresar a riqueza cultural. Claro, completamente, sí. Eu super a favor da geada do seseo, de feito, bueno, nos programas onde estuve, que eu nunca cambiei ao que é o galego normativo, nada, non, eu geada e seseo, para sempre. Sí. E ti és mariscadora a flote, non? Vas con teu pai. Sí. Escoitaches algunha vez algo de o marisqueo non é para as mulleres, o marisqueo a flote non é para as mulleres? Sí, o marisqueo. Máis que o marisqueo, é máis ben comentarios de xente de fora, de que non están acostumbrados, non, a ver este oficio xa non a flote nin a pé, non, que non están acostumbrados a ver a mulleres no mar. Aquí, ou polo menos a miña ría, si que dis, pois miña nai é mariscadora, pois moi ben. Ou miña tía é mariscadora, vale. Pero claro, xente de fora, é como algo novo con a muller este nun barco, non? E si teño dito un montón de cousas, como si teño un irmán que me pode facer o traballo. Que machismo, non? Sí, é moi triste, pero tamén ten a súa parte boa, porque con eses comentarios podo me dar a valer, me refiero, eu podo ir ao marisco, porque podo estar nun barco, porque unha teño os títulos necesarios para facelo, teño a formación necesaria, e aparte que eu teño dúas más, tío, como a ti. Me refiero, podo facer... Non te quedas atrás apañando, non? Non, claro. É que é unha cousa que me parece, de verdad, terrorífica. E aí tamén faz unha defensa do produto galego, que, bueno, está claro que é un produto excelente. Sí, por suposto. Que gustoume moito, pois, ese vídeo no que dis cazar o impostor. Para descubrir como nos intentan vender como galego. Efectivamente, eso pasa moito. Hai que ter moito cuidado porque, claro, hai empresas que traen produto de fora, envásano aquí e poñen unha etiqueta conforme este de Galicia. Non, tío, isto non é de aquí porque non o estás apañando aquí. Si ven de Francia ou de Marruecos, ou isto non me podes poñer un sello que non é de aquí porque ti estás engañando ao público. E faime moita gracia porque nese vídeo houve moitos comentarios que me poñían así consigues colaboraciones, tal. Que colaboración? Que colaboración? Todo o contrario, a min odiaranme, sabes? Claro, esas marcas, non? Que
Que eu, xa digo, no vídeo, por exemplo, non digo nin nombres da marca conserveira, nada, xa... Bueno, pero iso é unha reivindicación de Claro, todo o por sector. supuesto, Eu, non? sí. Eu, co que é o meu pan e co que gano eu os cartos, son completamente defensora desto. Igual que co da mina de San Fins, con esta problemática que hai agora, eu super defensora Porque aí, dos postos de que está traballo. pasando na ría? Porque hai tanta preocupación porque se reabra a Sí, mina de San Fins? pois na ría de Muros e Noia hai un problema cunha mina, que é, como dicía, a mina de San Fins. Esa mina leva pechada un montón de anos, bueno, extracción de wolframio, cobre, cadmio, etc. Non? Esos metales pesados quedaron acumulados nas galerías da mina, esa mina ora ten agua, da chuvia e todos esos restos. Bueno, pois o que pretenden é reactivar esa mina, toda esa agua, botala ao mar. Co consecuente, nin filtros, nada, non. Os valores desa agua medíronse, superan por 8 os valores de metales pesados na agua, que son unha barbaridade. Son unha barbaridade. E iso o que vai facer é que se peche o banco marisqueiro, porque o berberecho, a ameixa, mexillón, son filtradores. Chupan eso, acabouse, xa non se pode nin extraer nada, non. Nin o baño, E canta xente podería quedar sin traballo? Si contamos todos os oficios relacionados co mar, máis de 5.000 persoas. Bueno, 5.000 familias, que non é unha persona sola. E se é solo no sector marisquero, 1.500 familias. Ponlle 2-3 membros. Bueno, Eso todo suma. unha parte fundamental da economía, non? Desa zona. Noia, Muros, Portosín, Portodosón, todos esos pueblos da ría quedarían en nada. Pero aí eu creo que ahora mesmo unha gran Esperemos que sí. preocupación. Ahora está complicado este tema, é un tema bastante serio. De feito, bueno, hubo plenos, e a ver a que se chega con todo isto, pero esperemos que isto se pare, porque realmente que está en peligro moitos puestos de traballo, frente aos 75 que pretenden poñer con esta mina, que está en unha balanza que non ten ningún tipo de Están sentido. peligro os postos de traballo, está peligro O o medio ecosistema, ambiente. efectivamente. Non, é todo, é unha bomba de relojería. O que hai aí, Porque unha ao bomba de final, relojería. moitas veces hai xente que quere intentar facer como incompatible a defensa do mar coa conservación do medio ambiente, ou máis ben, que hai moita xente que quere facer incompatible traballar no mar coa defensa do medio ambiente. E eu creo que é justamente o contrario, É que- se tú vives do claro. mar, ou o conservas en bo estado, Efectivamente. senón tú non vas ter futuro, Claro. non? De feito, o marisqueo é unha das artes máis primitivas que se conservan. E, pois, por ese mesmo motivo, é unha das artes de traballar no mar que se conserva como fai pois, 40, 60 anos que se leva traballando igual. Non, os mariscadores levamos os nosos rastros cas nosas varas, non hai nada mecanizado, non hai redes, está todo regulado, e que é unha arte que non... Eu entendo que haxa artes, como por exemplo o arrastre, pois que sí que iso, pois, home, unha rede que che está arrastrando todo o fondo marino, entendo que non é compatible, pero son artes, claro, pois de outro xeito, que habería que regulalas de outra forma, etc. Pero o marisqueo non ten nada que ver, non ten nada que ver. E que para ti o mar? Para min o mar é a vida, é todo. O mar é o que, aparte de crearme contido, é o... Para min é a miña casa. O mar, eu son de Noia, toda a vida traballando no mar, miña familia do mar. O mar é o meu futuro, basicamente. O meu futuro, e posiblemente dos meus fillos. É todo. É a miña casa, o mar. Ti escoitaches algunha vez decir la xente da túa xeración que erades persoas que pasaba desde todo, que credes que vos lo dean todo feito, que non vos Moitísimas implicades. veces, E logo vemoste a ti, non? Que Sí. é como Eu darlle a o volta contrario, o a contrario. todo eso. Pero Sí. ti que sintes cando escoitas iso? A túa xeración representa iso? Eu creo que non. Eu creo que se está cambiando un montón de cousas. Entendo que ao mellor unha parte dela pode ser, pero eu creo que é unha minoría. Personas como a min hai moitas, que ora eu poña a cara e que faja vídeos e fale desto, pero xente como a min hai un montón. O sea, eu non son unha excepción, nin... Eu son unha persoa normal e corriente. Que ora que lle poña a cara, que faja vídeos, eu explique máis ou menos a miña maneira, é diferente. Pero que va. Xente como a min hai moita que opinamos igual, de feito. E a vos que vos preocupa agora, como xeración? O sea, cales son os temas que tú dis? O futuro, temos que cambiar sí. moitas cousas, O non? futuro en Ou general. temos que manter outras, non sei. Sí, eu polo menos, bueno, xa falo un pouco do que a miña xeración, non? É o futuro que nos espera, porque, claro, eu teño 23 anos, eu vivo con meus pais, pensei en comprar unha casa de que? Un muchacho e teño 2 euros na carteira, que casa vou comprar? Me fastidio, sabes? Unha casa, ter familia, porque con 23 anos a xente xa, que? Cando te casas ou cando... Tan rápido. Sabes? Claro, sí. A min, na nosa generación, non? Dice, hai xente que da miña edad que xa se casou. Esti cando? Eu? Cando? O que? Pero vos, todos estades locos. Creo que esa é a preocupación, non? Que se leva agora.
O feito de acabar os estudios tarde, non? Se estás unha carreira universitaria, sales dali, non encontras traballo, tens que traballar do que che sala, que eu estuve... Ou marchar fora, efectivamente, que tamén é outra das preocupacións, porque se tens que deixar todo atrás, eu xa nada, que eu quedo aquí. Me refiero, eu daqui a mí non me move ninguén, non? Pero claro, hai xente que o seu futuro está en marchar afora. Eso é unha preocupación moi grande. É moi triste tamén, porque se tens que deixar todo atrás para te buscar a vida, é das cousas máis tristes. Eu, polo menos, non sería capaz de facer. Bueno, xa falamos de futuro así global, pero ahora vamos a ver cal é o futuro de Merce. O futuro de Merce, pois, home, espero seguir vivindo do marisqueo, e aparte, pois, home, ter, evidentemente, seguir crecendo en redes, que me vai ben en redes, porque, ao fin e ao cabo, pois, sí, é unha fonte de ingresos, eso non o podemos negar. É unha fonte de ingresos e que a todo o mundo lle axuda. O sea, que tives de moito futuro a Totateki, moito futuro a mariscadora. Espero que sí, a verdade, espero que sí. E tes así algún plan de futuro ou vas a seguir na mesma liña? Eu, por ahora, o meu plan é hasta que meu pai se jubile, se retire, que lle quedan uns 4 anos, 3 anos e pouco, por aí, eu vou seguir no mar. Despois dai o que faga, xa se verá. Pero estes 3 anos, que son os últimos del traballando, sí que me gustaría pasalos con él, e, pois, facendo o que máis nos gusta, que é mariscar, creando contido, bueno, un pouco variado, non? Pero por ahora, nestos así, home, algo ten que cambiar moi grande para que cambie isto. Por ahora eu manteñome na miña liña. Entón empezamos. Empanada de millo e berberechos ou espaguetis ao chegar de marcha, despois de estar de festa? Empanada de millo e berberechos sempre. E se é ao chegar de festa, mellor, presta máis. Sí, sí. Teño que probar. 3 referentes en redes en Galicia? Pablo Meixe, Xurxo Carreño, e outro referente de Galicia, diría Prado Rúa. Un tópico sobre os galegos e as galegas que odies? Odio un montón de tópicos sobre nós, O tópico... O que máis? O de... Ou dous, veña. É que teño que escollelos, teño hasta que escollelos, O rollo este de que os gallegos... Como din? É que quería dicilo que as palabras e tal, pero non me vai salir, Non me vai salir. Si subimos ou baixamos, non? Sí, o de que hablas cantando, non? Esas referencias ao acento, a min revéntame, tío. A min revéntame moitísimo. Un tópico que digan sobre nós que che faga rir. E o de que en Galicia só hai monte, e que non hai fibra, non hai internet, porque vivimos na piedra. Pero se non sabes cando suben as mareas. Bobo. Home, isto é disquísime, tío. E cal é a túa principal virtude? A miña principal virtude, eu diría a naturalidade, a espontaneidade, o ser como son. Sí, eu diría eso, a verdade. E defecto? O defecto. O ambicioso que son. Son unha persona super ambiciosa, no sentido de que son moi perfeccionista, facer un vídeo de que parece que está feito... Ala, xa está, ao mellor dentro hai moitas tomas detrás, Sí, porque dentro da miña naturalidade é unha cosa como que non é compatible, pero non sei como funciona dentro da miña persona. Me refiero, son unha persona natural, espontánea, pero ao mesmo tempo perfeccionista. E o vídeo, pois, ao mellor, nunha entonadilla que non me gusta, volvo a repetilo, e volvo a repetilo. Ten traballo detrás, ainda que parece mentira. Sei que as cousas sempre teñen traballo detrás, ainda que non o pareza. Sí. Ben, é un referente na túa vida? Eu diría a miña familia. Meus pais, sobre todo. Miña nai e meu pai. O teu lugar favorito no mundo? Vaya, por supuesto. E na túa casa nunca falta? A empanada de millo, de berberechos a poder ser. Sí. Eso nunca falla, É increíble, sí. E a última serie que viches dun tirón? A última serie que vin, diría Peaky Blinders. Chula, recomendóla. E dinos algo que non saibamos de ti, esta xa é a última. Wow, algo que non sepades de min. Que dixo agora. Algo que non sepades de min. Que son moi desorganizada, Son un desastre. Pero a uns niveles, vos non facedes idea, Non vos facedes idea, De verdade, Pero son un desastre. En nivel de organización que se me olvidan fechas, bueno, se eu vos contar. Eso parece que non, porque, claro, levo unha constancia de vídeos e todo eso, pero que detrás que me olvido de todo, olvídome de todo. Sí.